Bajo el lema Quiero Falar Contigo, Compromiso por Galicia inició hoy una campaña que pretende buscar el diálogo directo e individual con los vecinos. El candidato por Ourense, José Manuel Pérez Bouza, lo explicaba esta mañana. Compromiso por Galicia empieza aquí a súa campaña electoral, unha campaña electoral absolutamente novedosa, o pé de rúa, intentando entrar en contacto directo cos cidadáns, porque nós pensamos que neste momento os cidadáns ten moito que decir, e nós queremos convertirnos na súa voz, pero para iso é necesario antes escoitalos, é necesario saber cales son os seus problemas, cales son as súas necesidades, cales son as súas preocupacións e convertir todo iso no centro da nosa actividade parlamentaria. Para iso vamos a facer unha campaña de contacto directo cos cidadáns. Vamos a ir ali donde eles están, non vamos a quedarnos quietos esperando que veñan eles a falar con Compromiso por Galicia. Nós queremos falar cos cidadáns, escoitalos e facer das súas necesidades, dos seus problemas e das súas inquietudes o centro da nosa actividade política.